Despois de 3 días intensos de traballo por parte das brigadas municipais, o Servizo Municipal de Auga quedou restablecido. Segundo explicou o propio alcalde Francisco Pérez, a avaría iniciouse na Rúa Comercio, afectando posteriormente o Malecón e a zona do Cantón, fronte á drogaría Luma. Neste momento está solucionado, pero con cautela porque aínda non temos dada toda a presión da agua que está en condicións habituais, pero bueno, o servicio está restablecido. E aquí o problema que nos encontramos é un problema que eu en moitísimas ocasións teño comentado, que é un problema que ten o Concello de Noia, que é un problema estrutural de deficiencias graves en problemas de infraestructuras. Falamos de saneamento, falamos de suministro de auga, falamos de parques infantís e falamos de outra serie de bens patrimoniais e estruturas que non recibiron durante moito tempo un mantenimento ou unha sustitución como neste caso que se debía haber feito. O parecer a orixe do problema atópase no estado actual da rede xeral, con tubaxes na súa maior parte obsoletas, de fibrocemento, con preto de 60 anos de antigüidade. Nunca se había desencadenado 5 roturas consecutivas como nesta ocasión, porque nesta ocasión se provocaron 5 roturas consecutivas. Comezou cunha rotura na Rúa Carnicería, ao pechar a Rúa Carnicería rompeu nunha zona da Rúa Comercio, logo eso desencadenou unha rotura no Malecón, do Malecón desencadenou outra cuarta rotura na Rúa do Cantón, frente á droguería Luma, e cando xa estaba máis ou menos todo solucionado, no domingo pola mañá, ao mediodía, provocou a apertura do servicio de suministro unha quinta rotura por segunda vez na Rúa Comercio. Dende o Concello lamentan as molestias ocasionadas, agradecendo a comprensión dos veciños e comerciantes destas rúas afectadas. Agradezo moitísimo todo o esforzo de todo o persoal que traballou para solucionar o problema. Agradezo tamén a paciencia e a comprensión dos usuarios que estuveron sin o servicio e non podíamos facer máis, sinceramente, porque non é que as roturas se desencadenasen no mesmo momento e podéramos poñer outra patrulla a traballar noutro punto. É que son secuenciais, quero dicir, mentras non che rompa a seguinte, non sabes onde vas a actuar. Pode romper en calquer sitio. A solución ao problema pasa pola renovación integral da actual rede de suministro, unha actuación que se veu realizando por tramos nos últimos anos, pero que haberá que darlle continuidade de xeito progresivo no futuro, pois suporá un alto investimento e o Concello non ten esa capacidade financiera.